Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do 8 de 1 de 2026 coa seguinte orde do día. A parte resolutiva, punto número 1, aprobación se procede da ata da sesión ordinaria do 4 de 12 de 2025. Queda aprobada. Punto número 2. Aprobación se procede da concesión de autorización de compatibilidade para o desempeño dun segundo posto de traballo no sector público a Leticia Valladares López, proposta 2025/G006/000506. Pasolle a palabra ao concelleiro persoal. Bueno, trátase, como está ben explicado na proposta, de autorizar a compatibilidade a esta enxeñeira para poder desempeñar o cargo de enxeñeira interina que dende o mes de agosto que temos a baixa da titular por maternidade, pois non foi posible sustituíla porque todas as persoas da praza, da lista, estaban traballando. Esta persoa, sabemos dende finais de novembro, principios de decembro, que podía acceder ao posto coa condición de poder manter as súas clases na universidade, que son 4 horas semanais aproximadamente, 120 horas anuais, que é perfectamente compatible e ante a necesidade de cubrir a praza que se atopa actualmente vacante e acumulándose moito traballo na área de urbanismo, de obras, é moi importante poder contar con esta traballadora interinamente para adiantar todas as licencias, direccións de obra, etc., que ten este posto. Entón, dai esta motivación de traer esta proposta e agardamos que saia adiante. Partido Popular, Partido Socialista. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado. Punto número 3. Aprobación se procede da solicitude da adhesión do Concello de Fene a tramitación dun novo convenio para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías dos corpos de policía local, proposta 2025/G006/000510. Paso a palabra ao concelleiro. Bueno, esta é unha proposta do que se trata de repetir xa o que estábamos a facer, é dicir, que a Academia Galega de Seguridade seleccione os policías locais e poder facer as nosas solicitudes, como además temos xa previsto, como xa se fixo, por exemplo, ano pasado, fai un ano, e como temos previsto facer este ano para cubrir as dúas vacantes que temos. Partido Popular, Partido Socialista, Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 4. A aprobación se procede da retrocesión da cesión de terreo no Camiño do Regueiro, proposta 2025/G006/000504. Paso a palabra ao concelleiro. Bueno, isto xa veu ao pleno anterior, tuvo o seu mes de exposición pública e non houve ninguna alegación ao respecto e, como se dixo xa no anterior pleno, do que se trata é de retrotraer unha cesión que foi dada dunha forma un pouco inxusta desde o punto de vista da incongruencia que existía entre o pexón e a realidade, non? Con isto solucionamos un problema para un veciño en particular, pero para toda a rúa e además permiteu posteriormente incluso meter no pos o que son a beirarrúa que se está facendo actualmente. Partido Popular. O Partido Popular, xa o mesmo que manifestamos na comisión, que seguramente xa o facerá constar o Partido Socialista, que nosotros estamos de acordo en que non se carga o veciño cos gastos de devolución do terreno.
Partido Socialista. Sí, para que conste en acta, este Grupo Municipal Socialista se mantén na proposta que fixo xa no pleno anterior no que se trouxo esta proposta de que os veciños non teñan ninguna penuria económica, dado que non tivo que darse esta situación que se está dando agora. Izquierda Unida. Pois pasa. Estaba mirando. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 5. Aprobación se procede da adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SARAP de residuos de envases domésticos de vidrio dun só uso. Proposta 2025/G006/0000490. Pasolle a palabra á Concelleira de Medio Ambiente. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois, como di na proposta, trátase de decidir se nos adherimos ou non ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e o ERAP, o Sistema de Responsabilidade Ampliada do Produtor. As entidades locais estamos obrigadas a xestionar os residuos domésticos xerados nos fogares e no mes de agosto do ano 25, deste ano pasado, o ERAP e a Comunidade Autónoma suscribiron un convenio marco de colaboración co obxecto de regular a participación das entidades locais comprendidas no ámbito territorial da Comunidade Autónoma. O Concello de Fene está interesado en adherirse a este convenio marco na modalidade o ERAP organiza totalmente e financia. A través desta modalidade, as entidades locais non interveñen na organización da xestión dos residuos e o ERAP recolle, transporte e entrega a un xestor autorizado, así como se encarga da limpeza, mantenemento e reparación dos contenedores. Consideramos, pois, que con este convenio e con esta modalidade mellorará significativamente o servicio de recollida de envases do vidro no Concello. Partido Popular. Partido Socialista. Sí, este Grupo Socialista considera aceitada, ventaxosa para este Concello, adherirse a dita modalidade de recollida de envases de vidro, co cal vamos a votar a favor. Izquierda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 6. Aprobación se procede á adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP en materia de pilas e acumuladores. Proposta 2025/G006/0000499. Paso a palabra ao Concelleiro de Medio Ambiente. Bueno, pois neste caso trataremos de decidir se nos adherimos a este convenio marco entre a Consellería de Medio Ambiente e o ERAP en materia de pilas e acumuladores. Neste caso, o convenio foi asinado no pasado mes de xullo. O Concello de Fene, como dicía, está interesado en adherirse a este convenio na modalidade B. A entidade local non coordinará nin sufragará o servicio de recollida, transporte e almacenamento temporal dos residuos de pilas e acumuladores portátiles. Como é competencia plenaria, se trae a pleno esta proposta. Partido Popular. Partido Socialista. Sí, reiterámonos en que é a mellor e máis ventaxosa modalidade dentro deste convenio que nos trae a Concelleira de Medio Ambiente. Votaremos a favor. Izquierda Unida. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 7. Aprobación se procede da adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor SRAP de residuos e aparellos eléctricos e electrónicos. Proposta 2025/G006/0000500. Paso a palabra á Concellería de Medio Ambiente.
Bueno, pois, como o dicía a alcaldesa, neste caso o convenio trata dos residuos de aparellos eléctricos e electrónicos. O pasado 4 de xullo, a Comunidade Autónoma de Galicia suscribiu un convenio marco de colaboración co obxecto de regular a participación das entidades locais comprendidas no ámbito territorial para a xestión, como dicía, dos aparellos eléctricos e electrónicos. Neste caso, o ERAP se encargará da recollida destes aparellos nas instalacións de almacenamento das entidades locais e a posterior organización dos mesmos para o seu tratamento. Partido Popular, PSOE. Volveremos a votar a favor ao considerar que é o máis ventaxoso para este Concello. Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 8. A aprobación se procede da renuncia voluntaria do Concello de Fene a súa condición de membro da Asociación Española de Operadores Públicos del Agua e el Saneamiento, EOPAS, proposta 2025/G006/000505. Ben, como se explicou na comisión, desde o Concello de Fene no seu momento se optou por participar nesta asociación, vendo como que sería interesante pois, para ver de ter algún apoio e asesoramento en materia de xestión pública da auga. O que se veu nestes anos foi que realmente non foi operativo. Os membros desta asociación somos 10 concellos de toda España e dos cales todos, menos Fene, son xestores da súa xestión de auga e o resto dos membros son fundamentalmente empresas municipais ou provinciais de auga e saneamento. Entón, desde o punto de vista práctico, entendemos que ao Concello de Fene nestes momentos non lle aporta nada e por eso facemos esta proposta. É un custe non é elevado, pero nestes momentos, dada a nula aportación do mesmo, pois non ten sentido seguir pagando unha asociación na que o Concello tampouco obtén ningún beneficio. E teño que comentar algo que se preguntou na comisión, o alcalde anterior fixo algunhas xestións e descoñezo hoxe pola mañá en xunta de portavoces, o portavoz do Partido Popular, cando foi alcalde, tamén comentou que tampouco houve ninguna resposta positiva no sentido de facer ninguna aportación nin ningún asesoramento concreto ao Concello, que de feito continuo chegaron a propoñer, a ter algunha conversa e a propoñer vir a Fene e falar, nunca se materializou iso. Entón, realmente, todos os informes que se fixeron ao respecto do tema da auga, aquí os encargamos a estudios externos, porque desde a propia asociación tampouco se nos aportou información en ningún momento. Partido Popular. Sí, boa tarde a todos. Bueno, o Partido Popular neste punto vaise abster, ou igual que fixo cos puntos anteriores. Consideramos que son actos propios de goberno, pero que pola normativa vixente exixen pasar polo pleno, non será o Partido Popular o que se poña a eles e menos a suscripción destes determinados convenios, como o tema da policía, que xa non é do ano pasado, ni do anterior, sino onde fai bastantes máis anos, 8 ou por aí, ou 10, ou mellor casi, co tempo que levamos. E en relación cos convenios de se van a suscribir a Xunta en materia de medio ambiente, pois nada, non hai máis. Bueno, é curioso escoitar as palabras de como é satisfactorio para Fene suscribir un convenio que fai a Xunta que tan maléfica e tan mal se porta co este Concello que por fin o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego vexan algunha virtude para nós, para este Concello. A saber co paso do tempo. E en relación con este punto da orden do día tamén nos vamos a abster, pero, bueno, non podemos podemos discrepar das palabras vertidas polo voceiro do Goberno, do Bloque Nacionalista Galego, en relación con esta asociación. Eu creo que este convenio foi suscrito ao redor do ano 2018, casi finales, o tempo que se ostentou a alcaldía por parte de Gumersindo Galego
e de Juventino Trigo pois foi bastante dispar, quero dicir, en tempo, foi máis tempo o Bloque Nacionalista Galego e non fixeron uso, nin consta acreditado que fixeran uso deste servicio que se vendeu como, e se nos expuxo como algo bo, eu creo que estábamos de acordo todos. A moción é de decembro do ano 2017, gobernaba o Bloque Nacionalista Galego en solitario, que, bueno, foranse o Cesara, o Partido Socialista, ou a Somosfere. E sí que é certo que empezou ao longo do 2018, pero no ano 20, en xaneiro, o Bloque Nacionalista volvía a estar ao frente e realmente para facer a contratación ou a regularización do suministro da auga, as xestións que se fixeron eu creo que foron prácticamente nulas por parte deste goberno. Non podemos decir se foi algo bo ou algo malo porque realmente non se fixo uso, pero a base era boa e hai moitísimos concellos que forman parte del e estamos, bueno, os que os necesiten. Nos tampouco podemos acreditar, cando digo nos, digo todos os que estamos aquí, unha experiencia nin mala nin boa porque realmente o uso que se fixo desta asociación foi inexistente. E a proba nos remitimos o expediente que existe da regulación do tema suministro da auga, que non existe informes ni nada desta asociación que se hubiera solicitado. Pero ainda así o Partido Popular, igual que o resto de puntos, por os motivos expostos, pois vais a abster. Partido Socialista. Sí, bueno, esta iniciativa que trae o goberno local a pleno agora mesmo, como ben acaba de subliñar a portavoz o quen defendeu a postura do Grupo Popular, foi unha moción que trouxo o Grupo Socialista na legislatura 2015-2019 a este pleno e que foi aprobada. En aquel momento se veía que era unha proposta moi axeitada, porque se vencía o contrato, faltaba un ano e unos meses para o vencemento do contrato con Viacua, había que estar preparando toda a documentación por si se remunicipalizaba o servicio de aguas polo Concello de Fene. Que non se fixera máis ou menos uso desta asociación o asesoramento para eses fins, que se deixara pasar e que chegáramos ao 2025 sin facer absolutamente nada, evidentemente non é culpa do Grupo Municipal Socialista. Pero tamén somos conscientes de que se este grupo de goberno non ve facer uso desta asociación, de nada vale estar pagando 2.500 euros ano tras ano, aínda que sexa unha cantidade insignificante para o orzamento de 16 millóns de euros que ten este Concello. Non obstante, como foi unha iniciativa deste Grupo Socialista, ímonos a abster. Esquerda Unida. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Punto número 9. A aprobación se procede do expediente de solicitude de participación no Post Plus adicional 1/2026 da Deputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Proposta 2025 /G006/000498. Paso a palabra ao concelleiro de Benestar Social. Ben, a Deputación Provincial aprobou o POS e publicou no 2 de decembro do 25, dá unha serie de prazos para a súa aprobación por parte do Concello. A parte do POS hai unha parte principal que é fundamentalmente destinada a gastos, obras, servizos ou gasto corrente, e hai unha parte máis pequena, pero que tamén sempre marca, que é o gasto do POS, unha parte que é POS social, que ten que ir destinado a benestar social. E esa parte que dedicamos ao gasto corrente de benestar social, este Concello, que se trata de 81.471,68 euros, este Concello destina a cofinanciar unha parte do servicio de axuda no fogar. Para o ano 26 hai unha previsión de gasto no servicio de atención á dependencia de 1.139.940 euros, dos cais existen ingresos da comunidade autónoma
e dos propios persoas usuarias por 811.483,45 e hai unha parte que financia o Concello de 328.456,55 euros. Nesta parte de 328.000 euros en a que, digamos, asignamos nós este gasto, esta achega para gasto social por valor deses 81.471,68, quedando o Concello poñendo 246.984,87. Partido Popular. O Partido Popular vai se abster neste punto, pero non sin antes advertir ausencia ou inexistencia prácticamente de obras por parte neste Concello. Non somos conscientes que a maioría das obras que se poden facer son todas a base destas subvencións, ben seña da Diputación, do Estado, con ingresos propios é moi difícil facelas, non? Dito isto, si ben é certo que se establecen estas vías, como tamén o gasto corriente, que a verdad que levamos uns anos financiando con este post bastante gasto corriente polo exceso de gasto que existe neste Concello por parte deste Goberno, e agora que se nos traiga isto como unha inversión social. Si ben é certo que así o admite, e así está, pero me parece moi triste que un orzamento de 16 millóns de euros que non leva ninguna gran obra asumida por parte do Concello, non leva nada, que seamos incapaces de asumir o máis importante, porque o saneamento é importante, pero o benestar das persoas e máis das que necesitan é moito máis, non? E entonces que nos teñamos que ver que unha parte da financiación da que ven asumida obligada o Concello, principalmente por normativa, teñamos que recurrir a isto, pois nos parece bastante triste. Quero dicir que estas teñen que ser unhas contas que xa teñen que estar feitas na casa, cos nosos orzamentos, e xa temos que contar con elas e non recurrir a isto. Isto é algo que nos ven de fora, evidentemente cos impostos, que tamén se recauda por parte de outras administracións e que nos veñen devoltos. Pero isto non debería de ser así, e menos cun orzamento de 16 millóns. Aquí se debería traer outra proposta, e se se quería gastar en temas sociais, cunha proposta alternativa que realmente mellorara a vida dos veciños. Si ben é certo que o servicio de dependencia é moi necesario, eu creo que a obligación principal do Concello, evidentemente, é pagar a parte que lle corresponde, porque iso xa é obligado, como calquer outro tipo de factura, pero perseguir ter consignada a cantidade que é necesaria para que os usuarios estén ben atendidos, cumplir coa empresa que salga adxudicataria, porque tamén é unha obligación, e, sobre todo, vigilar o cumprimento dos contratos que se suscriben. Partido Socialista. Bueno, certo é que é unha cantidad menor con respecto ao orzamento de 2025 deste Concello, pero tamén é certo que está destinada a un dos mellores fins, que é o gasto en atención ás persoas que máis o necesitan. Co cal o noso voto vai ser a favor. Esquerda Unida. Concelleiro. Bueno, o POS ten unha parte, como di aquí o propio título, que debe estar destinado a gasto social, e gasto social é isto. Entón, eu non entendo a intervención do Partido Popular. Nos estamos cofinanciando un servizo que realmente non teríamos que estar cofinanciando ao nivel que estamos cofinanciando. Se escapa este servicio, se escapa da competencia municipal. Isto é así. E, ademais, di exceso de gasto ou falta de ingreso, ou falta de financiación. É dicir, este Concello padece, igual que todos os concellos, un déficit financiero, e ao que o Partido Popular non axuda. Non axuda. E non axuda cando non aproba o teito de gasto no Estado, por exemplo. Non axuda. Eso non axuda para nada. Pero, bueno, a cuestión é que nós decidimos gastar, investir, os servizos sociais do Concello están financiados a través de distintas vías, plan concertado da Xunta de Galicia, axudas directas da Deputación Provincial, e está financiado por os cartos dos veciños e veciñas a través dos seus impostos.
esta é unha financiación máis dos servicios. Nós non llevemos a iso ningún problema. E si coincidimos en que é unha das mellores inversións que se pode facer no cuidado da dependencia. Eso é bastante evidente. E pena que en vez de 81 non foran 181 ou 281, que permitiría ter máis liquidez e máis diñeiro para estes e para outros servizos municipais. A Diputación, además, fai ben en marcar claramente que unha parte do POS seña para gasto social, porque senón habría concellos que non gastarían en gasto social, ou gastarían en outras cousas. Iso é así, porque todos coñecemos as situacións de diferentes concellos en que se gastan os cartos. Entón, para nós está ben, e os números demostran o esforzo que fai o concello no tema da atención á dependencia. Partido Popular? Mira, a inversión en temas sociais, eu creo que coincidimos todos en que é o primordial. No servicio de axuda no fogar, eu creo que coincidimos todos en que é primordial e, ademais, é que lle exiximos a este goberno que cumpla, que exixa, que visile. Creo que estamos todos de acordo. Inda por riba, ustedes teñen unha obligación a maiores que de momento están deixando un pouco ao marxen. Botemos balón fora, que a xunta, que a empresa, que tal. Non tergiversen as palabras do Partido Popular. Non tergiversen. E o mellor Partido Socialista tampouco as está entendendo ben. Se usted ten que pagar a luz e ten que pagar o alquiler, ten que ter reservado unha parte do seu soldo para pagarlo, non? Non está esperando usted unha subvención ou que lle toca a lotería primitiva, que vai a xogar o Bombay. Non. Usted ten que ter unha previsión, non pode contar con eso. Daí estamos de acordo, non? As obligacións que se teñen que pagar e que pagalas. Bueno, o servicio de axuda no fogar, isto non é a maiores, xa o íbamos a ter que pagar. O sea, non estamos facendo unha inversión a maiores. O Concello iba a ter que asumir 328.000 euros. Bueno, pois eso xa o temos que consignar nos nosos orzamentos e o temos que asumir así. E usted, cando di habrá concellos que non invirtan en política social, non é no servicio de axuda no fogar, porque ese xa lle ben establecido. Que usted di unha competencia que non é propia, pero non é propia de usted, nin é propia do Concello da Laracha que é do PP, según a súa forma de pensar, non? Do da Laracha do PP e tamén a ten que pagar, ten que asumilo cos propios ingresos, cos seus tal. Entón, neste caso, o que estamos dicindo? Simplemente eso. Que a Diputación faga unha parte que sea de política social de inversión? Claro que é correcto, que posiblemente moitos concellos non tan con pensamento social como de vostedes, outros non farían ningún tipo de inversión, pero ustedes o que están facendo non é nada novo, é simplemente o que xa temos que asumir, que tiñamos que conseguir orzamentariamente completalo con isto. E entón nos decimos, pois de política social, o mellor, vostedes que son tan amplistas, visionarios en política social, pois o mellor habería que empezar a traballar en outro tipo de programas de inversión. Simplemente iso. Nada, só decir, se nós non tuveramos que atender competencias impropias, poderíamos facer todo iso que di vostede, atender outras cousas e facer outros programas e outras actividades e outras prestacións que podría impulsar o Concello. Pero como atendemos demasiadas competencias impropias cunha financiación exigua, claro, temos problemas e hai que equilibrar e o estamos facendo. Entón, bueno, isto é unha parte interesante que nos achega a Diputación e que, ademais, desde o punto de vista das contas do Concello, hai unha cuestión que xa é práctica. En gasto social, para non mesturar unhas cousas con outras, quero dicir, outras subvencións que hai, outras axudas que hai, este é un gasto, é un contrato concreto con un gasto concreto moi fácil de verificar e de identificar desde o punto de vista administrativo, digo, xa do punto de vista de unha cuestión puramente administrativa, que non obliga a buscar en 7 partidas distintos programas que fai o Concello voluntariamente para atender a cuestións que se fan desde o Concello, axudas de emerxencia, programa de reis, outro tipo de programas de refórzate, programas de envellecemento activo, pero que son programas de unhas cuantías que entre todas suman máis deste diñeiro, pero que obliga a buscar, digamos, cando faz a justificación, a buscar distintos proxectos. Aquí, só co SAF,
xa xustificamos este investimento, este gasto social, este diñeiro en gasto social, non? Entón, bueno, aí hai un aspecto máis puramente técnico desde o punto de vista da contabilidade de con que xustificamos a inversión en gasto social con isto, pero isto nos permite ter máis liquidez no orzamento para outro tipo de investimentos e outro tipo de gastos no ámbito social e o resto do POS exactamente igual, non? Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada. Parte de fiscalización e control, punto número 10, dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 1480/2025 a 1616/2025, en especial da 1602/2025, pola que se acorda a modificación das sesións de Xunta de Goberno Local do mes de decembro do 2025. Punto número 11, mocións urxentes, non había ningunha. E punto número 12, rogos e preguntas. Imos comezar contestando as preguntas do pleno anterior. Alba. Moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, se facía a pregunta por parte do Partido Popular en relación a un alumeado deficiente do pabillón do Ramo, e tamén si se valoraba a posibilidade de que unha empresa privada fixera pois non esta mellora lumínica, e dende logo por parte do Goberno non consideramos que ninguna empresa privada obviamente teña que facer ningún arranxo, ninguna instalación pública. Si pois comentar que se están valorando dúas opcións, ou ben facer o que é un cambio de toda a iluminación, ou facer un reforzo con instalacións de focos, e en este aspecto pois estamos esperando orzamentos. E pola miña parte nada máis. Grazas. Interesábase o Partido Popular por un rexistro referente ao traspaso de competencias en materia de costas. Preguntaba que ten que facer o Concello. Pois, bueno, xa se contestaron noutra ocasión. Este foi un rexistro meramente informativo e recordatorio da conta do traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia das funcións e servicios da Administración do Estado en materia de ordenación e xestión do litoral. A partir do 1 de xullo do ano pasado, pois deben de dirixirse ao Servicio do Litoral, Dirección Territorial da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, pois todas as solicitudes relativas a autorizacións de usos de praias, mar territorial e autorizacións de ocupación de dominio público. Tamén se interesaba por uns rexistros de augas de Galicia, se contestábamos ou se íbamos a resolvelos. Pois, como xa comentei en comisión, si se atenden, e son os numerosos requerimentos que continuamente estamos a recibir por parte de Augas de Galicia, atendemos e damos solución dentro, lóxicamente, das nosas posibilidades. Se dependemos dun proxecto, pois, lóxicamente, a solución non é inmediata. Hai que dicir que Augas de Galicia está moi, pero que moi preocupada co estado da auga no Concello de Fene. Pero, curiosamente, non o está tanto con outros concellos veciños doutra cor política. Exixen, por exemplo, a Fene para que analice periódicamente as augas pluviais que se están vertendo ao río Vá no polígono do Vilar do Colo, pero miran para outro lado no Concello de Cabanas, onde uns metros máis arriba hai depositados nada menos que 290.000 toneladas de residuos tóxicos á beira dese mesmo río, que proceden concretamente do fresado de Estradas en Holanda. Xa ven, preocupación por vertido de pluviais ao río Vá e desinterese á hora de retirar uns verquidos ilegais e altamente contaminantes. Pola miña banda, nada máis. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, se nos preguntaba polos orzamentos 2026, xa era dúas veces que preguntaban en pleno, e a verdade é que no pleno anterior non contestei, porque como xa avanzara en comisión, pensei que quedara contestado, pero, bueno, tal como dixen en comisión, os orzamentos estamos iniciando e xa temos unha primeira previsión de ingresos do Concello. Esperamos ter un documento máis axeitado
avanzado este mes e poder, unha vez co orzamento de gastos, de ingresos, perdón, poder realizar o orzamento de gastos e pasar a oposición a proposta para que fagan eles mesmos tamén as súas propostas. Tamén preguntaban por reclamacións de lixo. A verdade que decían moitísimas reclamacións. Eu, pola ordenanza de lixo, a verdade que aquí no Concello de Fene poucas reclamacións entraron. As reclamacións se revisan, se contestan e se teñen razón se lle dá, e se non a teñen, pois non se lles dá. E en canto a revisar a mesma, primeiro remataremos cos orzamentos e despois revisaremos as ordenanzas que se poidan modificar. Tamén preguntaban por 3 facturas de autopeixa, de extrajudicial. Eu creo que xa nese mesmo pleno xa, bueno, non, a mellor en comisión, porque aí era unha extrajudicial. Xa en ese mesmo pleno eu explicaba, ao mellor só se quedaron coa explicación de Polo. Eran 3 facturas que non entraron no anterior extrajudicial que se fixera por maio ou por xuño, porque cando se aprobou, non de rexistro de entrada, sino cando se aprobou por parte do técnico, xa se había iniciado o trámite para realizar o extrajudicial, e por eso non entraron no anterior, e viñeron esas 3 para este último extrajudicial do mes de decembro. E creo que ten un pequeno erro meu compañeiro, que non son estas de autopeixas que tiña que asinar o que se xubila, pero sí que había outras dentro dese extrajudicial que sí que as tiña que asinar ese encargado xubilado, non? E que quedou aí traspapelada ata que asinaron. E despois tamén se preguntaba por os temas da financiación e por o tema do trimestral, tanto de días de pago como pois creo que era da execución trimestral. Bueno, nós vamos a seguir traballando máis ou menos como levamos nos últimos meses, porque creemos que rematamos o ano moito mellor do que aparece no terceiro trimestre do anterior mes, o sea, deste ano, e seguiremos nesa liña, porque creemos que este ano, tal como empezábamos e como acabamos moito mellor do que estábamos a principios de ano, e en principio seguiremos nesa liña e modificar algunha ordenanza para cobrar, como din tamén dende a oposición, a quen teña que pagar e cobrar a todo o mundo. Pola miña banda nada máis. Boa tarde a todas e a todas. Bueno, pois, en canto ás preguntas pertencentes ao Departamento de Servicios, bueno, pois o tema da limpeza viaria no camiño da Porta do Sol, pois, bueno, decir que se está atendendo, non? É verdade que, pois, igual os días de moita auga, moito vento, pois non é unha limpeza tan efectiva como outros días, pero, bueno, que se está atendendo a limpeza de todo o Concello, non? En canto ao condicionamento de bullos, bueno, decir que xa hai unha serie de camiños para facer, pois, próximamente, e Chamoso e xa me adianto, Volta de Vilanova, pois son 2 que se están valorando actuar, non? O en Bullos 2, hai que dicir que, bueno, xusto abaixo non hai recollida de augas, entonces a solución pasa por facer unha limpeza de cunetas, non? En canto a solicitude do stop na Rúa Cañotas con Santiago xa está posto. As fochancas, bueno, decir que o tema das fochancas se está realizando rebacheos con certa periodicidade, sempre que o tempo o permite, se está saindo 1 ou 2 veces por mes. Entón, todo o que sae en rexistro, incluso aquí en pleno, pois queda apuntado para ir realizando despois esas actuacións, non? En canto á modificación de contenedores do lixo en Antonia Montero, bueno, pois por recomendacións consideramos que era o sitio axeitado e incluso por seguridade do propio camión de recollida do lixo, non? As filtracións dos garaxes 46-48 en Marqués de Figueroa, bueno, estivemos ali, incluso, bueno, accedimos ao garaxe e falamos incluso con algunha veciña. E, bueno, consideramos que non é competencia do Concello. O espello de Casales Sandulfe xa está posto. O alumeado no Valado, ali en Río Sá, xa está reparado, en Tellerías tamén. A solicitude por máis vida e o xulgado de paz de acondicionamento, bueno, este mes tivemos
se estivo reparando o vestiario feminino aquí acondicionando, posto que estaba no xulgado de paz e agora xa está rematado aquí no Concello, e nos próximos días pois xa se atenderán as necesidades destes dous edificios e da asociación. O axente que estaba en comisión de servicio, decir que xa se fixo efectiva a súa incorporación o día 1 de xaneiro, non? E o tema da Praza Verde, bueno, pois decir que se contactou xa con 2 empresas que foron ali a mirar a praza e nos deron varias opcións e estamos esperando un orzamento xa para valorar cal é a mellor e actuar o antes posible como require a situación, non? É verdade que, bueno, é algo complexo en canto á época do ano no que estamos porque ten que vir unha serie de días seguidos de bo tempo para poder actuar, pero eso, se actuará coa maior brevedade posible. En canto á denuncia dunha veciña, por tema de ruidos, que trámites se fixeron aquí? Bueno, primeiro decir que non nos consta que houbera ningunha denuncia formal, nin no Concello, nin no cuartel da Garda Civil. Cando nós fomos conscientes da situación, pois se encargou unha medición tanto a Policía de Ferrol como a Policía de Narón, incluso se pediu un orzamento a algunha empresa privada certificada e entre medes pois pechou o local. Entonces, pois quedou así. E por último, en canto a estas preguntas, no tema do contrato dos camións do lixo. A ver, ese momento, o sea, houve un momento puntual no cal, bueno, os 2 camións que dispoñía o Concello pois non estaban en disposición de facer o servicio. Entonces, se lle encargou un borrador ao encargado de obras para ver como sairía un contrato que non se chegou a facer efectivo. De feito, a empresa non o firmou. En ese momento, por parte de contratación, pois non se foi capaz de... non se puido quitar un renting, entonces decidimos contratar en precario simplemente para non deixar a xente sin o servicio de recollida de lixo, non? Entre medias, se traballou nun prego de renting que agora mesmo está en proceso. E bueno, por parte das preguntas do Partido Socialista, o tema dos rebacheos é un pouco o mesmo, non? Se está actuando con certa periodicidade, sempre que o tempo permite, por exemplo, o burato na Rúa da Paz xa está reparado e tamén, bueno, xa queda contestada tamén ao do xente en comisión de servicio que... Sí, foise. Sí que é certo que volveu a estar así un pouco delicado, que incluso hoxe ainda falei do tema con dos traballadores do Concello, e igual hai que facer unha actuación un pouco máis forte, pero sí que xa se foi a reparar esa fochanca. E creo que pola miña banda nada máis. Polo. Bueno, das preguntas que me fixeron, da reunión coa Asociación pro Urbanismo de Fene xa expliquei na comisión, porque me parecía máis apropiado que explicar aquí no pleno. Foi o 17 de decembro, estuvemos a alcaldesa e eu, e o contido da mesma, conteino na comisión de urbanismo. Preguntaban por un convenio de colaboración co Concello de Pontedeume. Trátase dun convenio para compartir unhas horas dunha traballadora do Concello, como temos feito nós con outros concellos. Preguntaban tamén pola contestación á valedora das queixas do SAF. Houve 2 contestacións, unha 9 de decembro e outra 16 de outubro, e teño que indicar que dende o departamento o persoal dos servicios sociais contesta á valedora e á xunta e a quen pregunte por os servizos que presta o Concello, non? Preguntaban tamén por unha emisión de circular aos traballadores. A circular que se emitiu no mes de decembro foi en relación ao calendario laboral, as vacacións, os días dos asuntos particulares. Preguntaban unha cousa en relación ás certificacións das fincas que están en áreas de planeamento e das licencias. Eu que teño que decir que os técnicos aí informan o que di o
a normativa e o que indica o propio Pexón, non? E eso non ten ninguna consideración política. A consideración política ten que ser modificar o Pexón e estamos traballando en eso como lles contei na comisión informativa. En canto ao tema do control horario, que tamén preguntou o Partido Socialista, houbo unha denuncia dunha traballadora de que non funcionaba o control horario e dai a Inspección de Traballo impuxo unha sanción ao Concello, non? E foi un problema de actualización informática un problema puntual de actualización informática do programa. Xa demos instruccións, aínda que somos conscientes de que a asignatura en papel non ten a validez porque legalmente ten que ser electrónica, pero se algún día falla o sistema telemático electrónico, que se utilice o papel como medio alternativo, digamos, para garantizar que se ficha, que é un pouco a pretensión. Que conste que cando se fai esta norma é para evitar as horas extra. Eu digo porque se alguén pensa que no Concello retemos a xente a traballar, eu creo que ningún dos presentes o fixemos nunca, non? Entón, bueno, a idea da aplicación desta norma é para evitar o abuso das empresas sobre o seu persoal para evitar que traballen demais. Entón, bueno, eu creo que no Concello de Fene esa queixa non a hai e, concretamente, esta denuncia non veu por facer traballar demais a ninguén. Pero, bueno, en todo caso, efectivamente, temos a obriga de que o persoal fiche e vamos a optimizalo o máis posible e, evidentemente, evitando que existan problemas nese respecto. Despois, hubo unha intervención tamén en relación a Rolda Oeste. Eu quería explicar, e eu quero que isto sí que eu creo que é importante que se explique no pleno e que se entenda no pleno, é que o Pexón de Fene contemplaba unha Rolda Oeste dende a curva de Santa Ana a Perlío. Pero posteriormente, o Plan de Estradas de Galicia e o Plan Básico Autonómico, digo posteriormente, no 2015, 16, é dicir, bastantes anos despois, e con bastante lógica ademais, e que nos apoiamos, e de feito levamos esa iniciativa ao Congreso dos Diputados para que o Estado iniciase o estudio informativo en relación a esa posibilidade de construir unha vía que unise a saída da autoestrada á altura do polígono de Vilar do Colo, conexión Estrada Nacional, con Navantia e a mesma Estrada Nacional á altura do nó de San Valentín, non? Por que? Porque esa estrada ven a sustituir a idea original do Pexón de Ronda Oeste, que nós efectivamente desbotamos para o próximo plan, pero que non desbotamos é a outra, porque sería unha vía de alta capacidade que eliminaría completamente o tráfico non local desta Avenida Naturais Porta do Sol. Para nós, para o futuro de Fene, desde o noso punto de vista, sería unha mellora grandísima na calidade de vida da zona urbana, pero tamén sería potenciar o hostaleiro coa súa mellor conexión, porque actualmente os trailers que entran desde distintos puntos, principalmente polo cruce de Fene, teñen auténticas maniobras, a pesar de ser un cruce amplio, para poder entrar para poder cruzar a cara a Navantia, teñen que pasar por zonas urbanas densamente pobladas, reguladas por semáforos, que non facilitan nada a circulación. É dicir, melloraríamos, por un lado, a circulación urbana e a posibilidade de humanizar esta vía tan importante como é a Avenida Naturais, a Avenida das Pías, Praza da Constitución, Porta do Sol, ata Santa Ana, que sería unha rúa urbana que permitiría facer unha gran actuación urbanística nela, de humanización e de vía interna de Fene. E o outro sería a vía para o tráfico que pasa por Fene, pero que non ven a parar a Fene. É dicir, o que pasa de largo sería unha circunvalación e unha infraestructura de 2,5 km escasos, porque despois o último tramo xa estaría en zona totalmente xa de solo público de Navantia, non? É dicir, para nós é unha obra prioritaria e creo que debería de ser unha obra prioritaria para todo o pleno, non? Nós a defenderemos no vindeiro Pexón e a defenderemos ante todas as administracións.
O PSOE preguntaba polas obras na Rúa da Fraga sobre a actuación de Nella. Bueno, aí teño que comentar esta obra, tanto Nella, Celso Núñez, todas as que están canalizando cabos eléctricos principalmente de Unión Fenosa Distribución, pois todas teñen avales presentados, co cal a execución das obras, nese caso, ese aval, pois tamén terá que ver a Diputación Provincial co permiso que lle deu, pois que cumpla coa boa execución das obras, e onde son camiños ou rúas municipais exactamente igual. Antes de devolver eses avais hai que verificar que as obras estean en boas condicións. En canto a cantos usuarios hai en Santar da Casa, actualmente hai 10 persoas usuarias. Preguntaban tamén polo aprazamento do pago do IBI da parcela do parqueadero da Rúa da Fraga. Aí teño que decir que iso quedou sobre a mesa na Xunta de Goberno, porque realmente para poder pagar o IBI anual habería que renovar o convenio, porque collía parcialmente o ano. Entón, o que xa se procedeu á renovación dos convenios dos diferentes aparcadoiros por outros 4 anos para poder, facer o que facíamos, o mantemento correcto dos mesmos, máis asumir o IBI o Concello destas parcelas. Preguntaban tamén polos honorarios de sobre 2.000 euros dunha procuradora. Eses honorarios son de un xuicio contencioso que gana o Concello, pero non condena a costas ao demandante. Entón, un traballador presenta unha demanda, perdeu, pero as costas non lles impuxo. Entón, tivemos que pagar abogado e procuradora. Que? Abogado e procurador. O Partido Socialista preguntou polo procurador. 2.000 euros de procurador, sí. Sí, e que foron 15.000 ou 13.000 de abogados, sí. E que a demanda eran de 170.000 euros. Entón, claro, ante unha demanda ante 170.000 de demanda, o caché, aí saben máis os letrados, vai pola demanda. A demanda era tan grande que os honorarios eran altos. Nos non podemos escapar disso. Non o condenaron a costas, as tuvemos que pagar nós. Eu teño contestado a todas as preguntas. Bueno, eu tiña 2 preguntas referentes ás intervencións do público. Non o temos recollido no ROM, polo tanto aplicamos a normativa do ROF, e sí que é certo que sempre deixábamos as preguntas e as intervencións do público para o final, pero en algunha ocasión, se algunha persoa pide intervir antes, eu sempre pregunto, estando eu, dende que son alcaldesa, pregunto aos portavoces dos grupos e nunca se puxo problema, igual que, estando Gumersindo, tamén pasou que houve algunha intervención de público que tamén se adiantou e non se deixou para a final do pleno. Nas dacións de contas, nós temos obligación de dar información e cumplimos a raxatabla con esa obligación e damos todo tipo de información, e seguimos pensando que teñen robos e preguntas para facer ante calquer dúbida que teñan, e, polo tanto, vamos a seguir así. Pasamos ao punto, número 12, que serían robos e preguntas. Continuamos con robos e preguntas, sí. Partido Popular. Bueno, empezando polo final, con ese punto. Rogaríamos a señora alcaldesa que proceda a lectura novamente dese informe xurídico que se lle requeriu. Non é o cumplimento do ROG, é que o que vostedes van a seguir igual, cando di vostedes, di os que están agora, desde que usted é alcaldesa e este equipo de goberno, porque hasta ahora nunca foi así. Usted o modifica e usted sigue. E a pregunta, con respecto ás intervencións do pleno, si é certo que sendo alcalde sendo galego, porque como di o señor Polo, isto é digno de, e hai que dicirlo no pleno, ainda que seña unha tontería e non seña importante, evidentemente, cando ve un colectivo como os traballadores da Aztano, como de algunha empresa que chegaron a ocupar aquí o pleno, ainda que o Concello Fene non tiña, non como do tema de Navantia, sino como de algunha empresa de Narón, na que o Concello de Fene ni siquiera pagaban impostos aquí, teñen vido 100 e pico personas. Sí, é certo, pois claro que se deixaba falar ao principio.
E usted lle pregunta a oposición. Para iso lle pregunta a oposición, pero para exercer os dereitos legítimos que a costume viña concedéndonos a toda a oposición, usted eso sí que non lle pregunta. Quero dicir, é moi curioso. Como di usted organiza o pleno, e entonces, se usted vai usar a tónica de que todas as persoas que o soliciten vayan a intervir primeiro, pois o di. Eu vou a cambiar isto, van a falar de primeiro, pero para todos. Porque aquí, determinadas persoas tuveron que aguantarse unha chapa de 3 horas de pleno de mocións enlatadas, ainda por riba, que nin importaban 3 pimientos, non falaba nada do Concello de Fene, nin de complementos, nin de capacidade, e non, en concreto, que lle veu a preguntar polo tema dese desbroce, que, por certo, xa abriron ustedes o expediente, outro señora que venía por tema do XAF, e tuveron que aguantar aquí. E entonces os criterios, se fai o favor, usted se establece, porque para vetar a intervención da oposición, usted en eso sí que é bastante constante. Para todo, señora, para todo. Bueno, non sei xa nin por onde empezar, tamén seguimos polo final, decirlle ao concelleiro de persoal, nada, isto é unha pequena anécdota, creo que lle correspondería máis ao voceiro do Partido Socialista, porque suele decir estas cousas, máis teñen ustedes unha errata non a resolución da alcaldía, na 1588, porque resolveron a señora alcaldesa aprobar o convenio de colaboración entre o Concello de Fene e o Concello de Neda, e hasta onde nós temos entendido é co Concello de Pontedeume. Entonces, si, me imagino, terán que podedes proceder á súa corrección. É un erro material, nada importante, nada que ver co outro. Decía o concelleiro de Urbanismo, e nos explicaba aquí, que tiña que facelo aquí no pleno, o tema da Rolda Oeste, non? Nos seguimos pensando o que pensamos, e usted nos contesta aquí e nos fai un speed da súa explicación da Rolda Oeste, que xa fixo usted no periódico, xa fixo usted na comisión, xa fixo o xestor Néstor Rego, etcétera, etcétera. Xa o conocemos. E usted di que esos veciños lle interesa. Pero nos lle fixemos unha pregunta que esa sí que lle interesa aos veciños, que é si existe algún impedimento que nas áreas de planificación urbanística aquelas persoas que queran comprar, que queran rehabilitar unha vivienda que se encontra dentro dunha APE, si existe algún impedimento. Quer dicir, se as poden rehabilitar ou non. Usted, a eso, en cambio, como non hai meeting, nos contesta, son criterios técnicos. Pois mire, os criterios técnicos, o Pexón é do ano 2003, o Pexón do Concello de Fene, e os criterios técnicos permitían a rehabilitación desas viviendas. A cuestión é que o parecer ora non. Entón, nos lle preguntamos a usted se permiten ou non se permiten. Non conteste os criterios técnicos. Si ven usted tan informado para iluminar as distintas persoas que poidan escoitar este pleno, pois, sinceramente, a xente está preocupada, quere comprar, quere amañar as súas casas, quere saber se iso é posible. A Rolda Este chegará ou non. Por certo, aproveitamos para facerlle un rogo, que iso tamén lle interesa a centos de vecinos. Déixese de propaganda e traiga o plan de urbanismo dunha vez ao pleno. Eso sí que lle importa aos veciños. E se quere usted, coa súa proposta do Rolda Este, Rolda Sur ou Noroeste. Coa que queira usted. Pero presente algo. Remate. Para usted tamén. Mire, en relación coa inspección, nos lle preguntamos, no seu momento, no mes de novembro, lle preguntamos no pleno pasado incluso lle preguntamos por un oficio de saída, que usted eso non o contestou agora. Deixan un mes enteiro para contestar as preguntas, pero aquí veñen e contestan o que lles dá a gana. Nos lle preguntamos por isto salida en relación con esa inspección. E deso usted non nos contestou aquí. Que oficio enviou usted á inspección? Porque do anterior, do que usted acaba de contestar agora, xa nos contestou. Mira, o 4 de setembro, e por certo, queremos saber cal é a correcta. Mira, en relación coa inspección que lle preguntaron tanto o Partido Socialista como o Partido Popular, usted, no pleno do 4 de setembro do ano 2025, contestou que fichas no ordenador ou no teléfono non se utiliza o Tantafi. 4 de setembro do ano 2025. Pero no pleno do 4 de decembro de 2025, que usted a esta pregunta xa contestou, dixo
dixo prácticamente o mesmo que acaba de decir agora, que o Tantaci non funcionou ese día que veu a inspección. Entón, queremos saber cal é a correcta, a do pleno anterior, que a esa pregunta xa contestou, ainda que usted hoxe reiterou, o que dixo usted hoxe que era un problema dunha actualización informática, ou se o do 4 de setembro. E a nosa pregunta que non nos contestou. Que lle contestou vostedes á inspección? Que a nosa pregunta do pleno anterior era precisamente do rexistro de saída. Porque a anterior creíamos que era que fichaban no ordenador e no telefone. Pero se fai o favor tamén non lo contestan. Queríamos preguntarlle á señora alcaldesa, que xa o viéramos por resolución da alcaldía e nos quedaron no anterior pleno, e en relación a intervención da Concelleira de Deportes, que di que non están a favor de que unha empresa privada faga modificacións, o cual nos parece totalmente lícito e normal. Pero víamos a señora alcaldesa que nos firmaba unha cesión dun terreo que nos facía Navantia. Bueno, se usted, aparte de salir no periódico, nos explica cal é o beneficio que lle vai supoñer o Concello que nos ceda un terreo no que os veciños están denunciando todo o santo día a maleza, a bichería, todo o que hai aí, e que o ten que pagar Navantia, limpar, e agora nos non lo ceden no medio do monte para limpalo. Non lle limpamos ao señor donde non hai execución no medio do pueblo, non lle iniciamos nin o expediente. E agora lle collemos a Navantia un terreo que leva de expedientes urbanísticos para que Navantia cortara e o mantivera limpo ano tras ano. E veñen vostedes agora e di: ai, que buenas Navantia, que nos va a ceder el terreno. Pa que? Pa limpalo? Somos incapaces de limpar os da cofradía porque non hai cartos e se vai limpar o terreo ali. Bueno, usted se nos explica cales son os beneficios dun terreo cheo de expedientes urbanísticos porque non se limpa, pois non lo explica. E se é para mantelo limpo, pois nos gustaría que fora suscribindo convenios con zonas de FENE donde existen eses problemas e tamén o limpamos. Tamén o limpamos. E despois o metemos na Diputación, porque iso tamén é obra social, que a xente salga da casa e teña todo limpo e que non teña bichería diante da casa. Queríamos preguntarlle ao concelleiro de Cultura, igual é unha pregunta bastante tonta, en relación co pago dos dereitos da SGAE, coas actuacións que contratamos a un grupo musical, a unha empresa privada, como de animación. Está obrigado o Concello a pagar todos estes dereitos de SGAE? Se non lo pode contestar, non? Decirlle a Concelleira de Medio Ambiente que agradecemos as súas contestacións en relación co tema do control da auga. As agradecemos primeiro por unha cousa, porque antes de estar vostede, ni siquiera se sabía por que temas preguntábamos. E usted, polo menos, o mira. Pero despois tamén vemos que existe certa desidia pola súa parte, porque se usted é conocedora de que existe un asentamento ilegal, un vertedeiro ilegal, e usted non o denuncia, pois usted ten unha culpa tamén, como cidadana. Se usted me está falando dun tema de fai o chocolate do loro, xa sabemos o que é, hombre, pero as risas todos, señor Polo, risas todos, sabe? Pola incongruencia. Eu creo que o que hai que facer é que está moi ben, volvemos ao de antes, o de o SAF que temos que pagarnos, a xunta é moi mala. Claro, cada un ten as súas obligacións. Pero tamén decirlle que non se pode, cando nos facemos preguntas en concreto, requerirlle á Concelleira de Medio Ambiente que nos conteste en concreto. Ustedes están totalmente legitimados para contestar dentro dun mes. Pero contéstenos a preguntas en concreto. Si polo medio é un rogo que lle facemos, si polo medio usted quere facer un speech político, pois fai moi ben. No seu dereito está. Ahora risas todos. E aproveitamos tamén para preguntarlle que fai 5 meses que lle fixemos esta pregunta por un vertedeiro que se está no Concello de Fene e que a día de hoxe ainda non nos contestaron. No polígono de Vilar do Colo, subindo, non nos contestou ni o concelleiro de Urbanismo, non nos contestou vostede tampouco, e cando ten pensado contestar ao respecto? Porque en relación coa súa intervención, se nos veo a memoria iso que seguimos pendentes desa contestación, dese vertedeiro incontrolado que hai no polígono de Vilar do Colo. E que, a día de hoxe, ustedes, o concelleiro, o señor Polo, non sabía onde estaba,
Usted non contestaba. Digo porque é un pouco comodín cando vostedes non contestan el como remata. E a veces remata e mal. Remata e mal, e en relación coas facturas e a corrección que presentaba o concelleiro de Facenda, lle solicitamos aquí fehacientemente que nos dé traslado dese expediente, pero non dese expediente, do expediente extrajudicial. Queremos que se nos poña día e hora para ir a revisar as facturas e a data da firma, como se fai consignar sempre. Se é un requerimento que lle deixamos aquí presentado. Espero que lle quede claro e que non haxa que volver a repetilo. E en relación coa Plaza Verde, decía o concelleiro de Servicios que están a estudiar unha actuación adecuada, pero tampouco non nos aclarou que no anterior pleno, como vamos de mes en mes, pois vamos aumentando as preguntas e ustedes contestando o que lles parece. No anterior pleno, a concelleira de Medio Ambiente, e en relación con a pregunta dos árbores, que non tiña nada que ver coa praza, pero tamén para complementar a súa intervención, pois dixo que tiñan un orzamento para facer ali unha obra, unha inversión de plantacións, de non sei que, e a ustedes lle preguntamos. A nosa pregunta era moi simple. Cando vai a facer unha labor de mantemento, para que a xente non resbale ali, porque se resbala. E usted me acaba de contestar. Pero que eu no anterior pleno xa me contestaron usted iso. Eu lle preguntei, existe algún orzamento para facer eses orzamentos que pediu a concelleira de Medio Ambiente? Por que importe? En que consisten? Teñen algo que ver co que usted nos fala. Non vai ser que vayamos a gastar 20.000 euros no chan e veña de Medio Ambiente, levante todo e aí van os 20.000 euros en 6 meses. Ten pasado neste concello, non hai que ir máis que había cuno polígono ali con Limodre, 20.000 euros, raca, e o poso o mes seguinte. Por eso digo que aquí pasa neste concello, sí. Entonces digo, coordínense, infórmenos, porque se ustedes non se coordinan, con pouco de axuda, pois nós tamén yo vamos recordando, non? Queríamos preguntarlle tamén por unhas facturas, bueno, lo das facturas, para o final. Mira, queríamos preguntarlle por eso que non sei se usted me contestou algo agora mismo, concellero de Servicios, pero sí que va ligado un pouquiño en eso, é co tema da infraestructura e do alumbrado da rúa Tellerías, non? Que había uns problemas de apagón. Ora existe un veciño que xa non fala dunha avería puntual, sino que se fala de que solicita unha revisión de infraestructuras e unha restauración do alumeado público, non? Dende aquí lle preguntamos se se vai a facer esa, ou se se fixo esa revisión, se se ten pensado facer esa restauración do alumado ou simplemente un fallo puntual, como lle comunicábamos aquí no anterior pleno, e ustedes, claro, non nos contestaron, non o sabemos, non? Continuamos a ver queixas, o sea, requerimentos por parte da valedora do pobo de documentación e de contestación de numerosos requerimentos que non son contestados. Se reitera as queixas presentadas e que se envíen as comunicacións, non sei que está a pasar, e se son conscientes ustedes dos prexuicios que conleva non contestar os requerimentos da valedora do pobo, non? Tamén queríamos preguntarlle por unha solicitud, unha comunidade de propietarios na rúa Dr. Malvar, que lle solicita ao Concello para que realice unha inspección técnica para verificar unha naturaleza dunha obra. Eu entendo que le solicita unha licencia e o que piden é unha intervención urbanística para confirmar se a poden iniciar ou non, que parece ser que existen bastante problemas con este tipo de solicitudes e preguntar se xa se iniciou esta actuación ou se non. Tamén vemos unha notificación, unha comunicación por parte do Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible no que lle comunican ao Concello o inicio dun expediente. Queríamos saber de que se trata esta comunicación. Non lle vamos a falar á señora de Medio Ambiente de que volva a ter por entrada tamén de Vilar do Colo por unha incidencia no abastecemento de agua do consumo humano, porque nos dirá que o problema é do Concello de Cabanas e da Xunta que non mira por un conto máis que pasado. Tamén queríamos preguntarlle por
unha proposta de resolución do expediente sancionador incoado contra o Concello de Fene por un vertido non autorizado ao dominio público hidráulico por Aguas de Galicia. Pero neste caso non nos pone no término municipal de Fene, pero non nos pon o lugar. Se usted nos pode especificar dentro dun mes en que punto é, pois lle agradeceríamos. E se quere hoxe tamén, por Dios. Tamén queremos preguntar se atendeu a solicitud de señalización fronte á Rúa do Medio, no número 26, que falla. Tamén queremos preguntar sobre unha serie de escritos que están a extraer por rexistro en relación con as fochancas que existen na Rúa da Paz, xunto con Antonia Montero. Non esta primeira vez, sino que van bastantes meses, e ben é certo que se amañou a Rúa da Paz, ou sea, a Rúa Antonio Montero, pero non a Rúa da Paz, pero pensar que a cada mes nos estamos atopando con estes escritos e que se vai a facer. En concreto, durante o mes de decembro, entraron polo menos 2 escritos ao respecto. Posteriormente o pleno, posteriormente o pleno que se celebrou, e máis, este do día de decembro, con posterioridade ao pleno. Tamén preguntarlles por unha solicitude dun veciño, creo que de Sillobre, que lle solicita a reposición do suministro do alumeado público dun poste que está siniestrado en Río de Sá. Tamén o mesmo veciño lle solicita a reposición. Si, mire, eu me está dicindo usted que xa está, terá que entender que estamos o 8 de xaneiro, estes son os rexistros de entradas do de decembro, se está moitísimo mellor, e por iso traemos as preguntas. Do 10 de decembro, no pleno este escrito do día 10 de decembro, cando foi o pleno do día anterior, é que usted se quere lle digo o número de registro. Si saliu no pleno anterior será porque ustedes non lle fixeron caso a este señor e se viu obligado a reiterar outra vez este escrito. Isto de registro de decembro, 17:27 da tarde. E despois, se quere, lle digo o nome do señor. E mire, e o 10 de decembro, ás 23:46 da noite, o mesmo señor presenta a reparación do caudal da fonte que, en ditas datas, quere dicir, no mes do Nadal, debería ter moita auga e por culpa da falla de limpeza do seu cauce e as arquetas está marmando a saída da auga. Mesmo señor, mesmo día. O 10 de decembro xa fora o pleno. Queríamos preguntarle tamén se procedeu a limpezas desta fonte que está, bueno, do caudal da fonte que está ali nas proximidades e se isto é así. Tamén queríamos preguntarlle en relación, isto a verdade o solicitamos hoxe por rexistro de entrada, o sea, me imagino que xa en 5 días teremos a resposta. Pero, bueno, se ustedes non teñen a ben contestalo, que é unha comunicación que lles presenta a Xunta de Galicia, non a Valedora do Pobo, que a Valedora do Pobo xa van bastantes veces, sino a Xunta de Galicia, que lles notifica un requerimento de información en relación co escrito de reclamación de usuarias en situación de dependencia do programa de axuda do fogar. Este escrito é do 16 de decembro. Queremos preguntarlle se xa lle contestaron a Xunta de Galicia e en que sentido e que era o que lle requería, non? Dábanos conta o concelleiro de Facenda que querían seguir así, co período medio de pago dos proveedores, que lle preguntábamos no anterior pleno. Bueno, nos lle pedimos que nos siga así, por favor, porque usted vense arriba. Mais que nada lle decimos porque ten a Xunta de Galicia, lle solicita a este concello que adote medidas polos incumplimentos reiterados do período medio de pago de proveedores. O sea, o que lle decía a Xunta de Galicia, xa non solamente os do Partido Popular de Fene, que usted ten que adotar algunha medida, non pode seguir así. Que medidas ten pensado acordar? Que medidas ten pensado este goberno para pagar en tempo e plazo, porque isto é un absoluto escándalo desde fai moitos anos, pero en concreto desde fai 2 vamos a pique. Bueno, queríamos preguntarle tamén por unha queixa aquí dunha veciña, pero como tampouco se especifica algo, sería algo personal, pois lle preguntaremos por escrito ou nunha comisión. Tamén queríamos preguntarlle a concelleira
de promoción turística unha notificación por parte da Xunta dunha resolución que establece que se minoran a concesión de axudas para proxectos ou abeiros e estrategias de desenvolvemento local participativo con destino a promoción turística, e se nos pode usted informar se simplemente afecta o Concello de Fene, se é algo xeneralizado, que nos informe porque bueno, tiñamos aquí outra queixa da Rúa do Paz, que era o que lle decíamos o outro día, que existían varias. E tamén queríamos preguntar ao Concelleiro de Servicios Sociais dun requerimento tamén que se deste luns, e tamén da Xunta de Galicia, no que lle require a este Concello a elaboración de novos plans de atención individualizada para usuarios de programas de axuda no fogar. Como van, o sea, en que consiste este requerimento e como van a elaborarlo. Bueno. Señor Adán. Señor Adán Concelleiro, non sei se felicitalo pola súa valentía ou lamentar a súa ignorancia. Mire, non sei se usted é consciente no jardín no que se está metendo usted co contrato de arrendamento dos camións do lixo. Non recordo agora cantos meses leva usted de concelleiro. Mire, este asunto salta en relación con unhas facturas que se leva un expediente extrajudicial. Bueno, yo vou a explicar, pero usted mellor que a min o saberá, porque está presente neste pleno, e na por riba forma parte deste goberno, e na por riba corresponde a súa organización, non? Esas facturas, que son todas correlativas por uns importes iguais, pero que non se corresponden a conceptos, por parte de ustedes, deste goberno, se manifestou que existía un contrato que os amparaba, que existía un contrato de arrendamiento. Por parte do Partido Popular se fixeron distintas preguntas e diferentes que a día de hoxe non se contestaron e se solicitou en retiradas ocasións a copia deses contratos de arrendamento. Por parte do Goberno Municipal, non vostede, a señora alcaldesa, o señor voceiro, se nos manifestou que se nos iban a dar 1 mes, 2 meses, 3 meses. Se nos preguntamos por un contrato, se nos di que existe, a señora alcaldesa, o señor voceiro, nos di que non lo va a dar, é que o contrato existe. Hasta aí, todo correcto. Usted, nunha comisión de servicios, do que creo que levaba usted, non é por disculpalo, porque usted forma parte dese convenio, pero quero que usted sea consciente do punto o que pode chegar a súa responsabilidade. Usted nos dixo, nos deu traslado nesa comisión duns contratos. No anterior pleno usted nos dixo que non eran contratos, que eran bocetos. Pero es que usted agora mismo nos acaba de decir, en relación con eses contratos, que eran borradores. A nosa pregunta é a seguinte: como un contrato, un borrador, vai estar facendo constar os datos de un traballador? Como un borrador dun contrato, e que xa non hai que saber nin de leis, nin de formas, nin de nada, vai estar suscrito por un traballador? E que vostedes nos teñen que responder a moitísimas preguntas que están quedando no aire. Coa súa intervención de hoxe non fai máis que generar máis dudas e embarrar moitísimo máis isto. Moitísimo máis isto. Aquí existía un contrato, porque así non lo dixo a que hoxe é a alcaldesa máis o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, e aquí alguén está mentindo. Entendemos que vostede, porque vostede nos trae un boceto e un borrador. Non? O contrato existe. Non lo dixo a señora alcaldesa. Si fai o favor, nos remite ese contrato e nos responden as preguntas. Por que non existe informe xurídico? Por que non existe retención de crédito? Por que esas facturas van a reparación? Porque todas as obras que existen, todos os contratos teñen, usted o saberá, cando se fai un contrato, ahora mismo, acabamos de ver nunha xunta de voceiros que van a sacar vostedes un renting de vehículos, pois levará aparexado que existen cartos, ou van a facer un boceto.
Tamén, se fai o favor, non lo explica. Se van a facer un boceto, lle van a obligar a un traballador a que firme suscriba ese contrato. Eu creo que son preguntas que ao mellor son incómodas, pero creo que se deben de contestar, porque esos veciños sí que lles interesa moitísimo, moitísimo. A ustedes contestalas non, pero aos veciños lle interesa moitísimo. E en relación con as facturas e as resolucións da alcaldía. Bueno. Señor concelleiro de Facenda, señor concelleiro de Servicios, voceiro do Bloque Nacionalista Galego ou señora alcaldesa, mire, hai moitísimas facturas. Ustedes, a finales de ano, levaron casi 1 millón de euros en facturas. Nos vamos a preguntarlle en relación con un Real Decreto, o sea, perdón, con un Real Decreto, co Decreto 1608-2025, para que tomen nota, do 27 do 12 do ano 2025, e despois tamén lle vamos a preguntar por outro decreto, o 1584-2025, de 23 de decembro de 2025 tamén. Mire, en relación coas facturas do alquiler do vehículo de lixo. No decreto 1584 queríamos que ustedes nos aclararan porque, é que son moitas, hai que... No, perdón, é no anterior, no 1608. Mire, vais usted a páxina 32... Ustedes pagan unha factura de alquiler do camión por 3.267 euros. Unha factura, perdón, 2.722 euros. Unha factura por 8 días. Dá a 340 euros o día. E outra factura do camión de alquiler do lixo de 3.267 euros que dá a 108 euros día. Teñen unha reparación do vehículo matrícula Coruña 8596 Coruña Jaén por 1.864,99 euros do día 13 de decembro de 2025. Ese mismo día, o día seguinte, teño unha factura por un alugueiro sin conductor do camión, que era que lle comentaba ahora, por 2.722,5. E o período de facturación é do 25 de agosto de 2025 o 2 de setembro de 2025. O sea, por 8 días se pagaron 2.722,5. Nos gustaría que nos explicara isto. Tamén nos gustaría que nos explicara por que todos estes vehículos do boceto que usted nos explicaba outro día, como é posible que estemos pagando un alugueiro e ao mesmo tempo estemos pagando unha reparación? Quero dicir, outra cousa é que non exista contrato, que sí que existe. O que pasa é que usted ainda non o encontrou e non o ten que dar. Ainda non o encontrou, non o deron os seus compañeiros. Pero que o precio de un alugueiro o que non podemos estar pagando son reparacións que non son debidas ao uso. Outras reparacións que son propias do vehículo e aquí se están pagando igualmente, que son facturas que xa lle preguntamos anteriormente por elas e que non a usted, o que estaba antes que usted, e que nadie nos respondeu.
Pois o que lle preguntaba desta matrícula da C8596CJ, 1.864,99. Esta factura é do 13 de decembro, pero que ese mismo vehículo, o 15 de decembro, se volveu a reparar. 2 días despois, 6.821,81, 2 días despois. Quero dicir, ustedes nos teñen que aclarar isto. De alguna maneira, porque xa o preguntamos no extrajudicial, non temos nada en contra desto tal, pero que isto é un auténtico escándalo. Un alugueiro, 8 días, 2.500 euros. Non digo solamente o concelleiro de servicios, digo tamén do concelleiro de Facenda. Perdón. Non é un pipí, salgo aí fora. Bueno, isto de alguna maneira non lo teñen que aclarar porque é algo moi, moi escandaloso. Moitísimo. E que pasen, o que nos parece moi sorprendente tamén, é que pase un filtro económico. O sea, que se cheguen a asumir. E se o filtro económico pasa, é precisamente porque hai unha conformidade por parte dos concelleiros ao frente, que asumen que 8 días de alquiler dun vehículo do lixo señan casi 3.000 euros, sin condutor. Despois tamén temos unha reparación do vehículo 3896 Coruña, Barcelona-Valencia, por 2.533,03, e volvemos a ter outra factura de 2 días antes polo mesmo vehículo. De 2 días antes. Porque estamos falando de importes de case 10.000 euros. Despois tamén temos unha factura aquí que ustedes non lo teñen que explicar. No, Servicio de Reparación Pezas de Vehículo de Iveco, cesta matrícula 4631 Dinamarca, Navarra, Barcelona, por 4.600 e pico euros. E ao mesmo tempo se alquila unha cesta. Aproveitando reparacións, queremos preguntarlle, cando ten pensado, o sea, temos unha pala que ao parecer leva desde máis de un mes e medio nun taller? Isto é normal? O sea, unha pala que é a única pala que temos aquí no Concello, leva máis dun mes e medio. Que pasa, non vale para mañar? Pois haberá que desfacerse dela. Pero con estes precios, como veña un taller a este ritmo, pois igual xa se compra outra, porque se por 5 días de alquiler hai un taller que nos cobra 3.000 euros, imagínese por ter ali unha pala un mes e medio. Cando teñen pensado a mañala, cando lles din algo? Tamén queríamos preguntarlle, isto é unha nimiedade económica. Hai unha factura aquí, unha minuta, máis ben que se di unha minuta, dunha notaría, pola mediación da xestión no IDAE. Entendemos que iso é o tema do préstamo e tal, pero a nivel administración, como é necesario a intervención dunha notaría? Pois, se é así, se non lo pode. Bueno, se non lo poden aclarar. Vemos que algúns conceptos os teñen claros, o da notaría e o das facturas lle costa máis. Bueno, máis facturas do alugueiro 3.267 do camión do lixo. Queríamos preguntar tamén ao concelleiro de servicios que pasa cos nosos camións. Non valen para reparar. Por favor, usted conteste o que queira, pero non nos faga chapa de que se comprou mal un vehículo con non sei que, non sei canto, porque o compraron vostedes. O Bloque e o Partido Socialista compraron ese vehículo. E mira que foron advertidos polos malos do Partido Popular. E non nos fagan o mesmo chapa de que os coches son moi antigos, porque se se poñen a calcular todo o que estamos pagando todos os veciños de Fene por estes alugueiros, non sei como trataría. Pero sí que queremos saber, teñen amaño, non o teñen? Díganos algo. Despois, queríamos preguntarlle por unha factura moi curiosa do mesmo taller, no que cobra unha cantidade por un desplazamento e curso sobre o manexo do vehículo matrícula 8448
Madrid, Barcedencia, Navarra, que hai unha rastra de facturas, o sea, que lles deu un CAP, un curso de actitude pedagóxica po vehículo. Como é posible que un coche que estamos pagando mes tras mes animaladas de facturas teñamos que amosar, o sea, quero dicir, que haxa que contratar o mesmo propietario do vehículo para que lle enseñe a quen do Concello? Porque co tempo que levamos con este coche, mi madriña, xa deben de telo aprendido e aprendido, O que non van saber conducir son os do Concello, cando veñan, pero os que están co contrato de alquiler, eso xa o saberán conducir casi os concelleiros, non? Volvemos a ter esas facturas inexplicables que non nos deron explicado todavía por servicio de traslado de baileirado, retorno do vehículo, matrícula 1460, camión do lixo. Pero quen é unha empresa privada para ir a baileirar un vehículo do Concello? Con todo o que pode supoñer en caso de accidente ou en caso de que pase algo, cos seguros e con todo. Non, é que lle volvemos a preguntar, porque lle preguntamos fai 6 meses e ninguén nos contestou deste goberno. A ver se o novo concelleiro, que máis valiente, pois nos dá algunha contestación, polo menos, porque cara rara, eso está moi ben, pero hai que contestar. A xente quere saber isto. Da Ronda Oeste xa lle quedou claro, pois ora quere saber isto. Pero vemos aquí unha factura do 16 de agosto do 2025. Servicio, reparación, latiguillo roto, vehículo, matrícula 1460, Dinamarca, Roma, Xamón, Albarán, 185, 12 de abril de 2025. Ostras, pero non saben ustedes que por distinto importe hai unha factura anterior polo mesmo concepto e o mesmo Albarán. Hombre, de verdad, eu, sinceramente, é que non unha vez, Aquí hai unha conveniencia política, ineptitud, xa vemos coa xestión. Pero que pasa aquí? É que é o mismo Albarán, o mismo do 12 de abril do 2025. Latiguillo roto, 254,1, a mesma matrícula. O mesmo día, dúas facturas distintas, co mesmo concepto, co mesmo Albarán. Pero que esta non é a primeira vez. Pero, a ver, é que ustedes, isto é gravísimo, é que ustedes teñen que dar explicacións desto. Pero xa, dunha vez, non vir aquí é que o que tiña que firmalas era un señor que se jubilou, o outro xa di que non era. Home, por favor, isto a casa de Roque me entroque. E como isto, podemos seguir e seguir e seguir. E todos somos conscientes de que os proveedores teñen que cobrar. Claro que teñen que cobrar. Pero a nós, bueno, xa nunca nos acolaron. Pensou, non nos enteramos de que nos... Como moitas veces interven algún compañero. Eu entendo que ustedes non sepan. Non, isto é unha administración, Aquí entran as facturas, se fiscalizan todo e se mira con lupa. E entonces eso nós non o entendemos. Reiteramos o que xa lle dixemos en outras ocasións, que nos teñen que dar resposta a todas e a cada unha das preguntas. Tamén co tema do contrato, volvemos a insistir. Queremos respostas e as queremos. E se de non ser así, pois nos solicitaremos en debida forma a comparecencia dos concelleiros responsables e en virtude das súas manifestacións. Simplemente recordarlles, por si queren ustedes facer memoria, no pleno do 3 de xullo do ano 2025 se falou do contrato de alquiler no minuto 55, minuto antes, minutos despois, e por eso o Partido Popular lles pediu ese contrato que seguimos solicitando e esas explicacións que de momento ustedes non dan. Partido Socialista.
Vamos a ver, o concelleiro de Facenda na súa intervención contestou a unha pregunta deste grupo municipal socialista do pleno anterior, pero consideramos que ou non anotou a pregunta ben ou a mellor este concelleiro non a formulou correctamente. Pero a pregunta a teño apuntada aquí, penso que a leín. Era, se podía vostede indicar se ese remanente de tesorería negativo por casi 1 millón de euros, 965.000 euros, si indicaba que se necesitaba maiores recursos futuros para atender ao exceso de gasto que tiña este goberno. Esa era a pregunta. Entonces, era que fixera vostede unha reflexión, non que contestar outra cousa. Bueno, para o pleno seguinte, pois, se pode a contestar. Señor Adán, lle fixemos un rogo con respecto á rúa Antonio Montero, que entendíamos que se estaba desfacendo por días. Neste Nadal, despois do pleno no que lle fixemos este rogo, este concelleiro, acompañado de outro concelleiro do grupo, estivo paseando en distintos días por ali. A ver, por moito que se barra, por moito que tal, se está desfacendo o asfalto. É que se está desfacendo o asfalto. É que non sabemos como decirlle que habrá que facer, non sei, a mellor o digo porque vostede non contestou, bueno, quizás ten vostede razón, a pregunta era para a concelleira de Obras. Es que esta obra costou 172.000 euros, señora concelleira de Obras. Era do plan Plus 2021, o sea, chegou tarde esta obra, non? E cando chega, e parece que está todos os pluviais, está todo correcto, e resulta que o asfalto, a capa de rodadura, se está desfacendo por momentos. Pois, a verdade é que nos deixa mal sabor de boca que non haxa un control, que a mellor xa o fixo vostede ese control, e xa foi por ali, e xa nos pode explicar como está, pero como non lle escoitamos unha explicación a esa pregunta que fixemos no seu día. Además, quero reseñar somente un detalle, en palabras da nosa señora alcaldesa recollidas por Diario de Ferrol, textualmente, entrecomillado, fala: esta obra vai máis alá da mellora estética ou superficial, porque supón unha transformación profunda da rúa para adaptalas ás necesidades actuais e garantir un entorno urbano de calidade para a veciñanza. Evidentemente, se se nos desfai o asfalto, non é de calidade para a veciñanza. Entonces, entendemos que cando se fai unha obra hai un depósito que fai a empresa e hai un seguimento da calidade desa obra. Lle pedimos enérxicamente que faga uso de eso. E se hai un técnico que ten que facer un informe dicindo que o asfalto está perfecto, que o faga. Que despois este grupo municipal xa verá o que ten que facer contra ese informe, porque se está desfacendo. Vostede vai ás recolledoras, bueno, non me sale, os caños de recollida das aguas pluviais están cheos de aglomerado desfeito. Pode facer a visita cando vostede, e se quere, lle acompañamos nos, non é porque se vaya a perder, pero quero dicir que queremos decirlle porque hai marcas de rodaduras moi sinaladas nas que se ve perfectamente levantamento do asfalto. Ben, mire, creo que foi a señora concellera Cristina que se lle fixo un rogo no pleno anterior con respecto ás árbores que verten a súa caída de follas na senda peonil que recentemente temos ali entre Berto, entre a ferretería Berto e a bodega, e o fixemos. Ben, mire, simplemente vou dicir un apunte. Por facer un símil, non? Recentemente, a semana pasada, unha muller de 50 anos
en Coruña, atravesando unha rúa. Cando chegou a mediana, tropezou ali, que non está en bon estado, caeu coa mala fortuna, que é o que lle dicía este concelleiro no pleno anterior, que caeu na calzada, atropelloula e morreu. E iso é o que, se se lembra das miñas palabras no pleno anterior, lle dicía, un neno correndo por esa senda peonil vai esvarar e vai caer, pode caer na calzada. Oxalá me equivoque e nunca pase, pero consideramos que esas árbores teñen que ser podadas para que non vertan as follas cando lles caen na senda peonil, porque hai días que está chea e son follas molladas, esvaradiza, senda peonil esvaradiza. Entonces, reiteramos que coa celeridade máxima posible se faga unha actuación nesas áreas. Mire, para o concelleiro de servicios, ahora sí, señor Adán, disculpe vostede antes que o metera nun jardín que non era seu. Mire, recentemente acabamos de ver un socavón outra vez na avenida Marqués de Figueroa á altura de Cociñas. Ese socavón xa o ano pasado, non me quero equivocar, xa estaba por ali. Non sei se nos pode explicar a que é debido, que pasa, se se fixo unha mala actuación, se é que a actuación que se fai é endeble, enseguida se vai, non sei. Ao mellor pasa exactamente igual que coas lousas que se pon na Avenida Naturais na altura dos garaxes para entrar nos edificios, que están todas que se moven. Se ponen hoxe e dentro dun mes móvense todas, como se non se fixera. E son actuacións que valen 2.000, 3.000 euros porque se contratan en servicios externos e resulta que estamos pagando. E xa nos gustaría ver a nós esas actuacións que empezaron con moi buen pé cando a señora alcaldesa era concelleira de servicios, de formigonar as entradas aos garaxes. Xa lle reiteramos en algunhas ocasións desde este grupo socialista que nos gustaría ver na Avenida Naturais esas actuacións. Algún día lle tocará a Avenida Naturais. Pois non tarde, por favor, non tarde. Cando vostede teña planificado, cóntelo aquí neste pleno para que tomemos nota e non lle volveremos a reiterar a actuación na Avenida Naturais. Eu digo sinceramente, vostede sabe que eu vivo aí e paso por esa avenida todos os días. Eu invito agora, cando termine este pleno, e marcamos con un fluorescente todas as baldosas que hai movidas nas entradas do garaxe. É que non hai ninguna que este no seu sitio. Bueno, eso é exagerando, alguna hai. Ben, canto antes, señor concelleiro. Mire, isto non é da súa competencia, pero sí que poden vostedes facer unha intervención como goberno. Na Ponte das Pías, na parte que lle toca a Fene, vindo xa para cá, en sentido Ferrol-Fene, pois a verdade é que a mediana que divide os dous carrís está que non se ve. E a verdade é que ás veces queres adiantar un coche e non te atreves porque o coche, como non ve a mediana, vai máis no centro que na dereita. A xente tende a separarse do muro, sobre todo cando non ve pintada a liña. Entón, lles facemos o rogo de que lle fagan a carreteras do Estado, a Fomento, que lle fagan un requerimento para que pinte canto antes esa mediana. Mire, a verdade é que os semáforos, pois, non temos nada que dicir ata o de agora. Xa falamos no seu día do diseño estético e tal. Pero ben, é certo que xa va por dúas veces desde o pleno anterior hasta este pleno. A primeira vez non lo dixeron, pero a mellor exaxeran na petición. O semáforo do Lembranza, para unha persoa que vaya en cadeira de rodas, case non lle dá tempo a pasar. Mire o que lle digo. Por favor, miren ben o tempo, ao mellor é darlle uns segundos máis. Non sei se iso afectará aos outros semáforos, imagino que sí, porque todos irán sincronizados, pero, por lo menos, cando menos miren para poder decirlle a estes dous veciños que nos fixeron esta queixa de que dá tempo, que a mellor caso. Tamén é certo, son persoas maiores. Non é o mesmo paso dunha persoa maior con cadeira que dun xove. Entón, cando fagan a proba, a medición, se quere me poñen a mí que acabo de cumprir 67 anos. Eu ofrezome voluntario, non? Pero, bueno, de verdade, bromas á parte, miren vostedes
si lle pode dar tempo a unha persoa en cadeiras maior a pasar, porque a mellor é cuestión de darlle 5 ou 10 segundos máis, que tampouco vai ser moito. Unha pregunta que queremos facer, xa non é un rogo, unha pregunta é, no Parque do Río Cádavo, no Parque Lineal do Río Cádavo, hai unha tubería que parece que veñen dos edificios, ou, bueno, está á altura dos edificios, e vai a ese riachuelo que temos aí no Parque Pequerechiño, non? Donde facemos o 25 de xullo e todo isto. Bueno, pois desprende malos olores esa tubería. Entonces, preguntamos, saben vostedes que existe este verquido que a mellor é un verquido contaminante, ou tememos que podan ser de algo de fecais e tal? Entonces, si nos poden contestar, pois mellor. Se xa o saben, actúen canto antes. E se non o saben, comproben, porque a mellor os veciños que nos están trasladando este malestar, pois a mellor teñen o olfato distraído, non? Vamos a ver. Mire, na Xunta de Goberno local do 11 de decembro deste mes pasado, por certo, comprobamos que está corrixida o das puntuacións da empresa Edvedo Jardinería cando levou o contrato, os 95 puntos. Parécenos dilixentes nese punto que aportamos no pleno anterior. Pero tamén é certo que nos gustaría que foran dilixentes nos outros rogos que facemos tamén. Non somente nos de escribir, nos que estamos dicendo agora tamén, por favor, máxima dilixencia. E mire, que falaban antes que, por certo, este Grupo Municipal Socialista, desde o inicio desta legislatura, ven sempre facendo fincapé no alto custo para este Concello das reparacións dos camións do lixo. En reiteradas ocasións, desde o inicio da legislatura, lles dixemos que o mercaran o fixeran un renting e tal, vemos que o renting xa está en licitación e tal. E tamén observamos, a pregunta vai por aí, tanto o renting dos camións de lixo como o renting de 3 furgóns, que tamén o vimos no perfil do contratante, e a pregunta va por aí. Rematou o plazo de ofertas o día 30 de decembro ás 23:59 horas. Sabemos cantas empresas apuntáronse xa, pasaron ofertas tanto para o renting dos furgóns como para o renting dos camións, porque algo tan importante que é unha sangría de custo en reparacións para este Concello, canto antes mellor, non dilatemos este proceso, que, por certo, tampouco se pode dilatar moito porque os prazos legais son os que son, non? Salvo que haxe alguna impugnación por parte de alguén e tal. Entón, nos gustaría saber cantas empresas se postularon e ofertaron. Porque yo vou dicir unha cosa, que a mellor estou equivocado nesto que yo vou dicir. Se así, me pode corrixir incluso a señora secretaria, que vexo que sonríe por ali no fondo. Por que non foi regulación armonizada? Por que non foi? Por que non foi este contrato á Unión Europea? Porque a mellor nos encontramos que non temos empresas que oferten esta licitación, que é o que me temo. Entón, bueno, se me pode contestar, agradecería yo encarecidamente. Mire, a verdade é que esta pregunta sábeme mal, porque foi unha iniciativa deste concelleiro cando na legislatura 2015-19 pertenecía como membro desta corporación, formaba parte do Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. Mire, acabo de ver que hoxe nos entrou por correo a todos os concelleiros deste pleno as cotas do ano 2026 deste Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade. E vin con dor, de verdad, vin con dor, que FENE aporta 2.000 euros ao ano. E por que digo isto? Digo isto porque este pleno, non este, sino o que había na legislatura 2015-19, aprobou unha moción presentada polo Grupo Municipal Socialista para incrementar a cota de participación deste Concello no Fondo de Cooperación e Solidaridade, no Fondo Galego. Unha cota que tiven que pelear en aquel momento a señora
Sí, tivemos que pelear. Perdón? Non, mire, a subida tiña dous componentes. Un fixo, que é o que tiven que pelear con vostede ao final, por querer a unanimidade deste pleno, cedín as pretensións, porque a moción saía adiante cos outros partidos. Vostedes decían que o baixábamos ou non votaban a favor. E a cuota quedou en 2.000 euros, pero cunha parte variable. A parte variable de 1 céntimo por cada habitante e ano deste concello. Esa parte non se está aplicando. Esa moción foi aprobada por unanimidade. Esta cota non tiña que ser 2.000 euros. Esta cota, eu calculo que estaría ahora mesmo en 3.500 ou 3.200 euros. Porque cada ano había que aplicarle a variable, que era incrementar o número de habitantes. É dicir, se este ano temos, con censo 2024, 12.350 habitantes, son 12.350 céntimos a maiores que había que aplicarlle esa cuota. Cos outros dos anos anteriores, cos outras variables do ano anterior. Isto foi aprobado por unanimidade. Como non se está levando a efecto esta cuota, este incremento de cuota ano tras ano? Isto é unha débeda moi grave. Isto quere dicir que o que aprobamos aquí, ás veces, pois non sei, ou non lemos, ou non sei que pasa. Eu me din conta onte e levei de verdade unha desagradable sorpresa. Se é que as sorpresas poden ser desagradables, que me imagino que tamén. Entón, pido que este pleno, esta corporación, corrixa o antes posible este erro. É un erro gravísimo. Bueno, cando digo esta corporación, me refiro a este goberno local. E se é posible que se faga, se non se pode neste orzamento prorrogado que temos hoxe, en futuros, o que sexa, un compromiso de desde o ano 2019 que se aprobou esta moción, aplicar as variables que deixáronse de aplicar e incrementar a cuota non que se ten que incrementar as variables perdidas e as variables que lle tocarían a día de hoxe. E, bueno, sin poñerme xa tan solemne, quero facer a última pregunta, que xa non a vou facer porque era sobre os orzamentos, e xa contestou vostede antes. Bueno, dou por rematado a miña intervención. Contestaremos no pleno do mes que ven. Toñi.